Bos días, hoxe estaremos falando Jimena e eu, Yanis, do Instituto Río Cave, e imos presentar o noso proxecto chamado Neuroemocións de Galiciencia 2025. Ao longo da nosa vida, as nosas emocións desenvolvense a partir das nosas experiencias e aprendizaxes. As emocións tamén influen na nosa forma de tomar decisións, as relacións que temos cos demais e tamén incluso na saúde física. E por iso decidimos facer este proxecto con dous grupos de persoas na que a uns lle poñemos música triste e a outros música alegre. Despois de todo isto, fixémosles un test aos dous grupos para descubrir a variación do seu estado de ánimo e na toma de decisións. A nosa hipótese era que o grupo de persoas que escoitara a música alegre tivera unha toma de decisións máis impulsiva e un estado de ánimo máis animado. Mentres que as persoas que escoitaron música triste tiveron un pensamento máis reflexivo e un estado de ánimo desanimado. Tras realizar o experimento, concluímos que as emocións sí que afectan no noso estado de ánimo e na nosa toma de decisión.